persoas que visitan estes días o Hospital de Verín atópanse cunha fermosa benvida, a deste Belén elaborado por unha traballadora do centro, Lourdes de Gil Gago, coa colaboración de moitos dos seus compañeiros. Fai unha temporada decidín facer un Belén ao hospital para ocupar un tempo que eu necesitaba ocupalo. Entón, decidín facer este Belén para, de alguna forma, expandir a miña mente. Utilicei material todo reciclado, caixas de cartón, marcos que se utilizan en diálisis para os empaquetados das garrafas de diálisis. Utilicei a escayola, palliñas de beber os pacientes, o papel este arrugado que fai as montañas tamén mo cedeu limpieza. É dicir, que todo o que está aquí é material todo reciclado, tanto como o suelo onde está posto Belén son caixas grandes de neveiras que me trouxe unha compañeira. A roupa dos personajes tamén son retalciños de tela que colaboraron as compañeiras para axudarme, tanto o que son as roupas como as puntillas. O demais todo é material reciclado. Agradezcolle moito aos compañeiros todo isto, ainda que o traballo leveino eu, eles aportaron todo o que eu necesitei nun momento dado para conseguir facer isto. Tamén agradezco moito de que este Belén había sido feito para a unidade, pero non se podía colocar ali porque non había espacio para que se pasaran as camillas dos enfermos. Entonces, unha vez que tuve esa preocupación de non saber que facer con el, a gerente do hospital díxome que non había problema, que estaba o vestíbulo do hospital e que, ademais, que era moito millor porque aquí poden vir papás cos nenos a velos, poden vir a xente que ven ás consultas, e ali era como máis cerrado o tema porque só irían, veríanos só os pacientes e os familiares dos pacientes. Desta forma pode chegar a cualquier persona, tanto nenos como pais, como cualquier persona que o deixese ver. Na nosa planta, verdad, e o hospital en sí, que fixe unha gran labor e facer unha donación que vai quedar aí para sempre, teu traballiño. Sei que tes ideas de seguir aumentando e estupendo, e a verdad que estamos moi contentos. Moitas gracias. Un aplausiño. Oh,